No ano 1985 naceu a emisora municipal de Fene e xusto cadrou ese acontecemento con outro moi relevante aquí na localidade de Fene e foi a reconversión industrial do sector naval. Aquí atrás teño o estaleiro que antes se chamou Astano, logo Izar e agora na actualidade Navantia Fene. Un estaleiro que viviu tempos gloriosos porque aquí traballaron ata máis de 6.000 obreiros, máis de 6.000 operarios. Hoxe en día nada máis, quedan uns 300. Esa historia, esa gloriosa historia do estaleiro é o que tenta reflexar este programa radiofónico que demos en chamar Os Facedores de Barcos. Quere contar un pouco a evolución, a historia deste estaleiro, do que viviron toda a poboación de Fene, porque Fene ten 15.000 habitantes e ata 6.000 operarios tivo o estaleiro, polo tanto todas as familias vivimos disto. E o nome deste programa radiofónico non podía ser outro que Os Facedores de Barcos, porque aquí, se algo somos, é iso, facedores de barcos.